Telo na Man 360 empeza no mar, pero o seu obxectivo vai moito máis alá. Queremos achegar novas competencias e novas oportunidades ás persoas que estén buscando emprego. Telo na Man 360 é un proxecto de capacitación para o emprego verde que impulsamos dende Medatlantia e a Asociación Misela no marco do programa Emplea Verde Plus. Está dirixido a persoas en situación de desemprego e combina formación práctica, acompañamiento personalizado e aprendizaxe en grupo. O proxecto conecta dous retos moi próximos: coidar o mar e aproveitar mellor os materiais, pero tamén abrir camiños de aprendizaxe, autonomía e emprego para persoas que atopan máis barreiras. As persoas participantes aprenderán a planificar unha limpeza costeira, rexistrar e clasificar residuos, identificar diferentes tipos de plástico e preparar os materiais para a súa transformación. Tamén conocerán procesos de triturado, inyección e extrusión, sempre traballando con seguridade e participarán na creación e na proba de pequenos prototipos. Outra parte do proxecto está dedicada ao ecodeseño social. Non se trata só de crear un produto bonito, senón de pensar para que serve, que non va a utilizar, que materiais necesita, quanto pode durar e quanto pode ser máis accesible e sostible. As persoas participantes traballarán con metodoloxías de deseño accesible para propoñer ideas, construir prototipos, probalos e melloralos en grupo. Pero Telo na Man 360 non queda só na formación. Haberá un acompañamento personalizado para coñecer as capacidades, os intereses e os apoios que precisa cada persoa e para orientar os seguintes pasos cara ao emprego e ao autoemprego verde. Tamén desenvolveremos comunidades prácticas de liderado participativo e de inteligencia artificial. Serán espazos para aprender a traballar en equipo, comunicar ideas, tomar decisións e utilizar ferramentas digitais de maneira práctica, crítica e accesible. Queremos construir un percorrido no que as competencias técnicas se combinen coa creatividade, o traballo en equipo, a autonomía e a confianza. Aprenderemos facendo, con materiais accesibles, explicacións claras e apoios adaptados ás necesidades das persoas participantes. E moitas das actividades estarán conectadas coa costa, cos espazos naturais e con iniciativas reais do territorio. Telo na Man 360 está dirixido ás persoas en situación de desemprego. Daremos prioridade ás mulleres, persoas con discapacidade, especialmente intelectual, persoas novas e persoas que viven en zonas rurais ou costeiras. Non é preciso ter experiencia previa en reciclaxe, ecodeseño ou tecnoloxía. O primeiro paso é pedir información, explicaremos as actividades con calma e revisaremos con cada persoa os requisitos e as opcións que mellor encaixan. Se queres coñecer Telo na Man 360 ou saber se algunha das actividades pode ser para ti, contacta con Medatlantia. Podes chamarnos, escribirnos ou completar o formulario na páxina web. Resolveremos as túas dúbidas e explicaremosche os seguintes pasos. Telo na Man 360 xa está en marcha. Agardámoste!